No principio pensaba que o mellor para entregarlo á súa dona sería unha cea romántica con candeas e todo iso, pero que non aguantaba máis, Pitusa. Non sei que dicir. Pois non digas nada. É o mellor detalle que ninguén tivo nunca comigo, pero... Entón non entendo. Verás, ti é o mellor que me pasou en moito tempo, pero antes que ti houve outra persoa Que aínda anda polo medio. Isto é teu. Vexo que xa tomaches unha decisión. Sí. Quero que me poñas neste dedo. Logo, iso é un sí. Se ves por Evaristo xa sabes que el non está. Sí, home, sí, xa sei que non está. Que mago, home, que... Mira que adoecía con gañas de velo. O que ven agora é a redes, a internet. A internet. Pero mira unha cousa, que cifra calculas ti para comenzar un investimento? Home, cifra, eu poñería, por exemplo, un teito, pois, como de 5 millóns. Sería unha boa cifra. 5 millóns? Sí. Que te los lleva aí polas Canarias, lo? Non me dixo... Quere que lle venda o pendillo e o prado do pretil. Estamos falando dunha cousa importante. Isto é un pendillo de alto standing, Isto por que? Por nada, por 12 millóns de pesetas de nada. 5. Por 10 millóns, Lino, por... 5. 8 millóns, é un regalo, Lino. 5. Vale, 5, pero conste que non tes nin idea do que é unha negociación, De canto disposta? En liquidez? Dispós de Sí, son 5 millóns, son ademais... Home, pois esa é unha cantidade perfecta. A ti podes dicir, son de Evaristo, son do teu curmán, entendes? 5 millóns de Evaristo, pero de onde os sacou, non? Vendinlle o pendello máis unhas leiras, pero teño que ingresarlo todo no banco para cando veña el de Canarias. Sangue da miña sangue, diñeiro do meu diñeiro, eu creo que... Claro, pero entende, Víctor, eu sin unhas garantías non podo tocar... No, Ladislao, vamos a ver, as garantías é que eu poño a man no fogo, Viu alguén a este individuo nos últimos días? Vaya, anda pola vila, sí, se non é moito preguntar, fixo algún mal, logo. Ia casar e marchou cos cartos todos da boda. Denunciou no sogro. Vaya, o que ia ser o sogro. Pero el para que querería os cartos é un home que os negocios vanlle estupendamente. Se dá cun incauto negocio feito. Os cartos. Non chos mandei porque aínda non tive tempo, pero... Fame moita falta, home. Vale, nada, xa falamos aquí. Temos cartos preparados, Veña. Hala, corto que esto traja queda justo. Hala. Santa Plácida bendita mí. Estamos no Nadal. O Nadal que arresende a ledicia, as reunións familiares, a festa rachada, a vacacións. Uns días tradicionalmente asociados ás panxoliñas, ás comelladas, aos agasallos, á xenerosidade. Parece unha obriga gastar cartos en regalos para os amigos e facerlles ver que nos acordamos deles. O Nadal. A época das lambetadas, do turrón, do champaña, e tamén do frío de estar na casa a carón do lume. Reis Magos, Papá Noel, nacementos, árbores, estrelas, luces nas rúas, neve... Ainda que aquí en Porto Sás o teñamos un pouco difícil. Sabede, amantes da iconografía de Nadal, que a última nevada caiu aló polos anos 30. E desde aquela o máis parecido é o xeo que levan os barcos. Pero tamén, por que non? O Nadal é unha festa cargada de significado religioso, uns días para o recollemento e as reflexións, uns valores cada vez máis eclipsados pola febre consumista e festeira, uns valores cada vez máis esquecidos por moito que a televisión se empeñe en repoñer cada ano as mesmas películas religiosas ou sobre empachosas familias perfectas e ben levadas. Pero, tranquilos, todo é ficción. Ou non? Pois a min o Nadal gústame. Non sei por que a xente di que é deprimente. O que os deprime é xuntarse coas súas familias. Xa, é que eso deprime a calquera. Pois a min non. A min gústame estar coa miña familia. Muller, a ver se me entendes. A min non é que me guste. Pero o coturrón e esas cousas ven a Juanta a miña tía Chuca, home. Se cadra, este ano neva. Pois eso sí que sería moito, Malgacho? Claro que por aquí nunca nevou. Nevou? Nevou unha vez, hai moito tempo, cando eu era un neno. Aquilo foi un milagre. Eso é certo, A min contou o meu avó.
Pois eu na miña vida vin nevar. Non, eu tampouco vira. Empezou a caer do céu, dun céu gris, dun céu... deses céus que non se distingue. É que nevou moito, non? Nevou moito, moito, moito. Caían as folerpas, cada unha no seu sitio. Chop, chop, chop. E por que dis que este ano pode nevar? Hai moito que non neva, non? Ademais, os milagres xa existen. Sí. Pois eu o ano pasado vin unha película dun milagre. Era dun anxo que axudaba un home. Facía o morrer e despois ensináballe como sería a súa vila sen el. Sí, en branco e negro, con subtítulos e cantadas. Non era cantada, era moi bonita. Pasou un anxo. Cando a xente queda sen falar, ao mellor que non ten nada que dicir, dice que pasou un anxo. Pode que este ano neve. Que me dera, pero que neve só en Portosás. Os de Cormelle que lles dean. Que? Veña, champaña para todo o mundo aquí, Mira, por que isto te copas? Porque estando embarazado non se pode nin beber nin conducir, non é así o conto vicioso. Así me gusta a mí con champaña, saindo por fora da copa. Si, a ti o champaña gustache do chan, como aos coches, non? Que me dera quedaros aquí. Ai, seguro que na Coruña o pasas ben. Mira, dalle saúdos a Andrés, por favor. Serán dados. E dille ao teu home, o abogado ese europeo, que a ver se pasa por aquí polo petróleo, que ainda non coñece a nosa Claudia, non? Naomi, simplemente Naomi. Claudia Naomi. Ai. Pero se por el fora pasaría a vida aquí, o que pasa que como che un home tan ocupado... Nós tamén marchamos, imos á casa de meus pais, Arzúa. Voulle ensinar a Pitusa a terra do queixo. Arzu! Si, Arzu. Dille aos teus pais que veñen por aquí, que traian 2 queixos deses de tetiña, non é? Iso está ben. Papi, entón, nos quedamos sós? Que va, prenda, Vicky. Xa teño todo organizado aquí con Carlos, non é, Carlos? Todo listo, capitán. Tomeime a liberdade de invitar a Elena, non? Claro. Bueno... É que son a alegría da súa casa, non? Espero non molestar, Faremos un esforzo, que queres que che diga, Ai, que non? bobo. Encantada, Elena, de que quedes. Mira, entón, cantos somos? A ver, lindiña, a ver. 1, 2, 3... Listo. Vaya, que eu dixenlle tamén aos rapaces do Bradoiro que pasaran polo petróleo, non? Aí estiraches. Eu cruceime con Celia vindo por aquí e invitei na ela máis as sobrinhas. Estou de broma, está moi ben, estou de broma. Somos falta concha. Que quería festa, xa ten a festa montada, non? Ai, sí, a festa sí, pero a cea non está nin empezada, así que marcho, desculpade. Vaya modiña, Ei, mozos,
Mirade por aquí, mirade por aí. Mirade ben. Parece o mesmo de sempre, non? Parece o mesmo, pero non son o mesmo. Son outro home. Acabo de comprar a moto Alfonsón. Alfonsón, o irmán de Chilín, o fillo de Quinito, non é? Non aguantabas, che, non aguantabas. Que vai, que ia aguantar un maquinón da maneira, como ia aguantar eu? Era o meu regalo de rei, non é? Pero como ia comprarlo eu, como me dá comprarlo agora, comprarlo máis tarde. Así xa teño moto para ir a tomar o chiquito. Ven ver, mira que maquinazo, me cago na gloria. Pero que é unha maqueta, non, a moto teño que... Vai a maqueta, vai a maqueta. Toma unha estreliña destas. Espera un momentito. Aí. Poñémola aquí. Máis para lá. Que entón? Bueno. Tadislao, pásame o anxiño ese. Coyote, sí. Ladis, que che pasa? Nada, estou mal. Non, que estás mal xa o vexo, por eso te pregunto que che pasa. Toma baixo. Ves que... Pero... Vai, home, rompeu. Vou por outro. Non, home, non fai falta, Como que non? Este é o meu primeiro Nadal aquí. Todo ten que sair ben. Vale. Todo ten que sair ben. Pásase xa de riquiño tamén, Pois a mí gustame así, que non me gusta verte así. Que tes, Se te conto, non mo crees. Pois prova. A ver, que non se tiña aí. Veña, contame. Cajeina, Paula, desta volta cajeina de todo, sabes? Seguro que ten solución. Veña, contame. Non ten, non. A calquera solución ten que pasar antes por pedir axuda ou non? Pero é que se cho conto vaste a asustar, Non me vou asustar, Vaste a asustar, Paula. Non, Prométeme que non te vas a asustar. prometo, cho. Hai 2 semanas por aí chamou currar, non sabes? Para me dicir que lle vendese as leiras que ten aquí, non sabes? Sí, E vendinhas, non? sí, por 5 millóns, non? Sí. É que non foi o que acordou el. Sí, pero o problema non é o acordo, Paula. O problema son os 5 millóns. Que teñen os 5 millóns? Que non os teño, Paula. Perdinos. Como que os perdiches? Eu investiños. Era un negociazo, pero estafaronme. Ai, mi mala Dislao, pero como se te ocorre xogar con cartas? Ves como te ias asustar, velo. Non, home, non. E agora o meu mellor amigo arruinado por a mí. Ladis, tranquilo. Seguro que se pode arreglar. Alguén haberá que nos poida axudar, home. Na cadea tiñas que estar. Estás tolo. Na cadea ou no psiquiátrico. Papá, que é Nadal. Nin Nadal nin Lerias. Desta vez non hai excusas. Nunca fun amigo de Currás. Sempre me parecía un trapalleiro do que non se podía esperar nada. Pero este aínda é peor. Papá, Fui unha parvada. Sí, vale, fui unha parvada, pero quería dicir que fui sen querer, Pobre Currás. Seguro que aínda non lle dixeches nada. Non, pero non por cobardía, Por non lle dar un disgusto. Nin cabeza, nin principios, nin coraxe. Non merece o apelido que levas. Mira, papá, viñemos aquí para che pedir axuda, vale? Non para escoitar insultos. Sempre soñei con ter un fillo. Tu nai e máis eu choramos de emoción cando soubemos... Que era un varón, sí, xa sei a historia, papá. Entendes? Xa sei como é o conto. Pero eu polo menos ainda ela, que non son un medio metro como a ti, vale? Non sei para que nasiches. Aí iso é o que pensas, non? Sí, é o que penso. Moi ben, pois sabes o que che digo? Que eu por min borro todo o meu pasado. Eu tampouco pedín nacer, papá? Eu non pedín nacer. Vale, xa está ben, sí? Podedes comportarvos agora como seres racionais? Ou non? Para seres racionais xa estades bolos dous. Teño traballo que facer. Co ben que viviríamos en estar alguén polo medio. Tío, échelo, non, Paula. És testemunha. O caso é que ten razón, Tanta ilusión que tiñan e mira o que lle sei. Ai, Ladis, non empeces con esas. Non és boa persoa, non és honrado. Sí. Se é o máis importante, vale? Paula, faime un favor, sí? Dime. Déxame só, por favor, déxame só, vale? Papito, ¿qué? ¡Ey! Hombre,
Ten unha maquinaza, Home, que? Deixasme dar unha volta? Corredor, delas que queires. Non, eu digo montado, xa Ti sabes. pensas que este é un xoguete ou... Isto non che calquera cousa. Vale, home, vale. Nin tocala, Nin que che fose lixar, É que... Vai, vou a bordo un momentiño aí. Podes botar un ollo se queres, pero... Vale. Nin tocala. Nin tocala, xa sei. Que non é calquera cousa. Veña. Veña. Vai daí, Viña carachiña. Sei que... Ten cuidado, que te tira a mar. O qué? Eu podo conducir isto, Non querías un milagre? Pois pídelle a moto a Manjui. Nevando. Nevando. Conducir isto nevando é unha pasada, Non te esforces, Fito, non vai nevar. Pero ti que dis, non ves que xa vai máis frío, é todo? Home. Que faz aí, Fito Pons? Que, Ti que queres que vai nevar? Non sei, pregúntalle a Santiago Pemán, non? Home, é que xa sabes, porque os vellos detectan o tempo por eso dos cadrís e a próstata, non sabes? Ai, si, vello, non? Si, vello, que? Non, é que eu de grande quero ser como a ti, Ai, si? O que pasa é que non son tan cacique, entendes? Ai, si, non, a ti nunca che andaron na cara, non, apártate. Vou che quitar os 4 pelos. Veña. Vai. E de quen é a moto esta? De Manjui. Pero creo que non lle vai gustar velo intermitente ese colgando. Pois non lle gusta que lle bote sucre, sabes? Ademais, vai pensar que fixaches ti. Te digo que quieras, que sí. Sí é a vida, nena. A mí tampouco me gusta a que leva máis... Mi ben, non? Cacha. Hai que ir dixir a Manjui. Pero ti que dis, O que hai que facer nestes casos é marchar daqui correndo se non queredes morrer, Veña. Veña, corre daqui. Aí, cando ven. Bo, que cariño de jarela, miña nai, alégrame esa cara, Junior, alégrame esa cara, que Nadal, Junior. Como unha copa, anda. A copa do mundo é nosa. Ti non bebes, me home, unha copa, ti con gas ou sen gas, non hai outro. Non pode ser caña, é branca. Non podo ver eu como o resto ou que? Imbécil. Che, son eu, son Celso. Eu non che teño culpa do teu... Dixen eu chupiño, dixen copa, non? Isto é unha copa, non é? Dicía? Descúlpeme, cabaleiro, dicía que non che teño culpa do teu deterioro físico, Nin eu, nin a moto do outro, Que moto do outro? A moto que batiche aí afora enredando cos nenos, ovella. Contalle a Celso que tes, contalle a Celso que tes. Déxame en paz, sí, que non estou de humor. Non estás de humor? Pois espera que chegue Curriolo, xa verás ti como é o conto. Que lle pasa a Manjo? Home, comprou esa moto, chegas ti, zapateas xa no chan. Que me dirás? O que me faltaba xa, que me andasen na cara tamén. A ver, meu home, que tes, Tes a depresión esta do Nadal, non? Non, a min o Nadal gustame o mundo. Non é nada diso. Que tes, Que son un desastre, entendes? Son un desastre, non pode ir nada peor xa. Vaite daí, Sabes como aprendi a mí na vida? É que as cousas, meu home, as cousas sempre poden ir a peor, As miñas non. As miñas non. As miñas xa foron de Juate mal a Juate pior e de Juate pior a Juate pésimo. Me cago nas columnas do firmamento. Valestinho! Ai, que jorra me está perdejado de todo. Estás tan dejadito. Un abrazo. Ai, de Mauricinho, me cago na vida. E terás que tomar unha chiquita que en Canarias non hai chiquita. Sí, Está visto que todo pode ir a peor, sí. Papá, esta noite pídoche, por favor, que non me molede la sea, Ademais, vai vir Ismael tomar café, así que procura dejar dar os insultiños para despois das festas, polo menos. O mellor sería que teu irmán non volvese por aquí. Se non ven Ladislao, non aparecen os problemas. Moi ben, papá, sabes o que entende lo que quero dicir, Ti é ela que non entendes. Ese me que trefe deixou de ser un imbécil para se converter nun criminal. Antes tiña que ir a un psiquiátrico. Agora ten que ir ao caldeiro. Pero mira que es exagerado, Exagerado eu? Espera que veña Currás e vexa o que fixo cos cartos da casa. Sí, papá, pero Ladislao e Currás son amigos, entendes? Seguro que entende que todo foi un erro. Seguro, segurísimo. Que apostas? Apostas 1000 pesos. Ai, que gracioso. Gracioso eu, gracioso eu.
Sí. Eu son o gracioso, ti a inxenua e o imbécil do teu irmán o listo. Somos unha gran familia. Penso que queiras, pero eu estou segura de que todo se vai amañar. Sí, o sí. Eso é o que ten de bo o Nadal, que todo o mundo fala ben de todo o mundo. Parvadas. Pois así vai todo, nin moi ben, nin moi mal. Pero que frío vai aquí, mullallo. O de sempre. O de sempre para ali en Canarias con aquel soliño. E ao chegar o domingo, chas para a piscina. Cas gafas de sol, chegar ali e veña xa a encofrar as chavalas todas. Home, e depois largaba un planchazo e saía para fora e poñía a bata de toalla. Home. E non será un albornoso? Eso, abre nós. É que esa palabra teña algo atravesada, María. Pois sí, home, sí. Vai, que eu ali era un long play, ó. Serías un long playboy, non? Sería, logo, un long playboy, sería. É que tamén esa palabra teña algo atravesada tamén. Pero... Oi, o que vese é forrado, percebiño. Non vou vir. É máis, precipitativas, abondas. Expectativa é a que ten o que ten en Canarias. Home, claro que ten. Que ten que é unha terra de negocios. Home. Ti mira que non sexan ilegais, Pero dá cuidado, xuiz. En pelotas collerme dunha vez, pero unha é no máis, non há. Ai, é tardísimo. Hai que ir marchando pouco a pouco, que teño que preparar a cea, Hai que ir marchando. Nos traemos a sobremesa, Ok. Veña, Elena. Relojiño. Vémonos despois. Nada. Ala, felices festas a todos. Ben. Ala, María. Ai, non perde nada, me quexina. Para mirar quen está aquí. Miña nai, Ai, non vira, me amo. Ai, non me... Ai, miña nai. Couto Junior. Ven aquí, me amo. Ven aquí, me amo. Que? Pica preitos. O vai o dereito malo torcido, Todo mal, o dereito mal, os amigos mal, e vais os plátanos de Canarias mal tamén, todo mal. Ai, ti non estás ben, ó. Pero o noso vai ben, non? O noso conto. Que conto? Que conto? Oi, ó. Mira, o que che dixen que en Canarias estaba facendo cartos con marea. Pois eso non é... Non me dixas máis. Vesme dicir que estás tan forrado, que xa non queres nin chica do que jardei, non? Non é iso. É ao revés. Non teño ningún peso, ningún can. Oiches? Que estou que non teño nin permistos. Se el supón hai outra, sí. Non hai outra, veña. Así que... Oiches, meu, non oiches? Sí. Atende. Non sei nin onde vou ir sear. Non ves que estou que non... Oxe, igual vou sear ao... Onde? Ao bar de fora ou tira do chicote ou eu que sei. Ao mellor restaurante. Sabes que imos sear nós? Pepitiña segunda. O qué? Un accidente, ó. Onte pola noite cheguei, tropecei con ela e hoxe está no forno, xa ves, así é a vida. Baites. Eu vou ter que ir sear a túa casa, coño. Jana non teño ningún, Non há, pero Pepitiña segunda está no meu corazón, xa sabes. Hai que facer unha boa despedida. Non sei que pensar a Concha. Eu, personalmente, pareceme mal. O que penses ti personalmente a min tanto me ten. A Concha, eu creo que con este puriño igual a convencemos. Ten petardo. Non ten, pero poñémollo. Non ves? Non ves como teño que andar? Que humillación ter que sear en Castarasito. Por Pepitiña segunda, que senón non ia tampouco. Que? Imos ou que? Ten paciencia, xeimos, home, xeimos. Mañán, a primeiriña hora de todo, 5 millóns. Polas leiras e máis polo pendello. Que 5 millóns non é nada, que vale 10 ou 20. Que son un roubo, ladrón. Ainda te ris que vas levar de revés. Mañán a primeira hora, Bueno, chapapote! Nada, quería pagar, pero dis que paga Ladislao. Veño! Se paga Ladislao, cobra o meu tamén. Está-me dicindo aquí, lindiña, sí, que invita ela. Ela é máis Claudia Naomi, non é? Naomi. E dalle con Naomi, che. Gracias, Melindre. Pois, ala. E a ti tamén, ala, Eva, voando, Eva. A miña jorra. Eso, sí, ser de jorra. Ai, de porriga. Tú, Saro, que mataste a Pepitiña segunda. Sabías que frías con Roberta. Para, Ladislao! Ponte quieto. Ai, miña nai. Ai, que estopa ten este hombre.
Pero ti que queres arder, meu home? Queres arder? Vale. Que? Eu tamén sei tirar. Que queres arder? Celso. Non debería, Non debería, che. Celso, amigo. Se ti ou eu, non? Os dous, sí. Quixera... Has de arder, Que caña, meu home. Se quixera pedir un desexo... Eu? Eu. Sí, cal pediría? Pedirías... non nacer. Como? Non nacer. Pediría non nacer. Pediré libre. Pediré o que ten que libre. Pero non nacer desde nunca. Desde a semente, o que é o embrión. Non botaste, Non botei, a ver, quieto. É cando viviches, ai, miña nai querida. Has de arder, meu home. Non, a ver, que non che presta a ti... Toma almacén, ok? Tate tranquiliño, 5 minutos, Lindiña, vou. Desculpe, non puiden evitar escoitar o que dixo antes. Eu non creo que ninguén poida dicir iso. Son Anxo. Anxo Expósito, representante de lencería. Se vostede necesita falar con alguén, eu teño tempo. Petronio, ven aquí. Ven aquí que hai un representante de faixas que quere. Ten tempo, ademais, un día de sorte. Teño faixas, teño refaixas, teño medias, teño bodys, teño... Está ben, esa non é a cuestión. Sabes cal é a cuestión? A cuestión, sabes cal é? Que como non esteas caladiño, ainda che vou a dar nos fusiños, entendes? Esa é a cuestión. Con quen fala? Está ben. Se vostede non quere falar comigo, eu non insisto. Lévoche a casa. Vostede dixo antes de non nacer, non? Sí. Vou ver que podo facer. Es que tipo máis raro, tío. Non hai tipo ningún. Non hai tipo ningún. É a caña, entendes? Tipo, estás alucinando da caña, meu home. Un representante de lencería, tío. Mira ti, o que tens na cabeza. Mira unha cousa, levo chevo a casa. Pon outra, sí. Non, que has de arder, que miña... A penúltima. A penúltima. Non, veña. Non, xa non... Me cajo no firmame. Veña, colla a carteira. Vou só. Que? Vou só. Estás ben? Estou ben. Estou algo preocupado. Estou ben. É representante, non? De lencería. De lencería, mira. Non é tan alto, tío, A ver, que me fusou na moto. Deixa que ten unhas topas este. O que? Teño un día malo, tío. Ainda dis, sei que non faz cousa boa, é un inútil. É un inútil. Ti és un loqueiro de merda, entende? Ti non tens media... Estúpido. Pero pasa detrás da barra, non ves as topas que ten este home. Pero que faz, home? Xa falaríamos da moto despois, Merda para ele. Está borracho que amexa, se aprende non lle toca a moto a ninguén. Curriolo, que fixeches, home? Lá dis algo cunha luna que nin quisto, pero... Que as pense antes de botalas, ou que? Veña, estás ben, meu home? Arriba. Dunha vez, veña, arriba. Espera, colle. Deixa. Colle, que estou ben. Espera, dame a. Foi sin querer, home, que está curriolo acelerado, home. Deixa, estou ben, home. Vou canda ti, meu home. Non foi... Veña, Que non, home. Estás ben? Sí.
entereza, nin principios, nin coraxe. Non merece o apelido que levas. Sabes como aprendiron a mí na vida? É que as cousas, meu home, as cousas sempre poden ir a pior, Sei que non faz cousa boa, pero é un inútil. Non, é que eu de grande quero ser como a ti, ó. Merda para ele, que as pense antes de botalas. Non sei para que nasiches. Por unha vez vouche facer caso, sabes, papá? Se que non che podo aforrar disgustos, polo menos que non leves máis. Pero será parvo este tipo. Ao final vaime meter en problemas. Morrer morre calquera, o malo vai ser a hoja que debe estar que corta. Por riba, marea baixa. Tamén chegar ata aquí para ter estes pensamentos. Debe ser a condición humana, Demo. Veña, Ladislao, ánimo, vai. Vai, alea yacas. Veña, unha, dúas... Como que clase non tirei a pedra? Socorro! Auxilio! Pero... Non sei nadar! Aguanta aí, tamén ter competencia, manda rayo, Aguanta aí, home. Vou... Espera. Espera que vou. Teño móvil, non teño móvil. Espera aí. Vai. Unha, dúas, tres... ¡Ah! Ladislao! Ladislao, veña, home! Que imos coller unha neumonía! Veña! Salváchesme a vida! Estás feito un heroe! Veña! Como se parece o inferno a Portosal, non? Ti fuches... O que te tiraches ao mar, non? Sí, e ti salváchesme, Logo tiveches un esvaecemento, entón tivente que sacar eu. Pero o importante é a intención, Mira como están, tes unha corda aí. A ver se hai aquí. Sen cristais. Sabes, cando ti montache o numeriño, eu estaba a piques de facer algo importante, Xa o sabes? sei, e por iso me tiven que tirar eu. E a auga está fría de rayos, así que deixateme de facer parvadas. Ai, antes era un heroe e agora son parvo, non? Mais ou menos. Por certo, antes decías que querías non nacer, non? Era iso? Déxame en paz, sí, déxame suicidar en paz. Home, xa. Home, xa sei que está moi visto, pero funciona. Sempre funciona. Entón vale, non? Moitas gracias. A ver se desta non a cago ao final como sempre... Perdón, non quería dicir iso, Xa está. Que falabas? Que xa está? O teu, o de non nacer. Xa está, veña. Imos a algún sitio a tomar algo. Pero é que eu quería... Eu estaba... No... Veña, home, que nos vai coller o frío. Está ben, polo menos amarra esto, A ver, non? eu amarro. Vai. Espera, que te... Así que vives aquí. Eu? Que curioso. Este lugar resúltame... Familiar. É lóxico. É idéntico o almacén que ten meu pai onde ten os ferranchos. É que é iso. Era iso. Mellor. Sería iso. Pero non o é. Non o pode ser. Ui, neno, ti estás moi mal, ti tens que ir ao médico. Eu non che teño culpa ninguna, Ladislao. Fuches ti quen elixiu a forma de amañar as cousas. E ti que dis? Ti dixeches que querías non nacer, non? Pois tiveches sorte. Concederoncho. Ajá, concederonmo. Que ben. Mira, neno, quedaba de mil amores, pero teño aí un suicidio a medias, é unha pena non rematalo, e ademais, mira, estou vallado, sabes? Doeme todo. Todo menos o nariz. Parou de sangrar. Nunca sangrou.
Porque ninguén che deu. Que dixo? Se sangraba como un cocho, home, macho, sí que teño que facer, vale? Ladislao, non ten lógica que queiras suicidarte se non estás vivo. Nunca naciches. Xa te dixen antes. Mira, menos mal que mo dixeches porque pensaba que estaba vivo e así, gracias a ti, xa sei que non. E ti como te chamas, Fenómeno? Anxo. Anxo. Sí, non me mires con esa cara. Chámome Anxo porque son un anxo. De segunda, da iso sí. Ai, de segunda. Ajá. Non teño as, non podo voar. E os meus anos, creo que esta debe ser a miña derradeira oportunidade de lograr o ascenso. Coas ganas que eu teño de conseguir ser un anxo de primeira. Home, porque mira que ten que ser bonito ter un ascenso a primeira división no SEO, Xa unha promoción a purgatorio ten que ser impresionante, non? Iso xa non hai, Non hai, non? Mira, Anxo, ti lembras a película esa que poñen sempre por o Nadal na televisión? Pois talmente. Vanche sair as as e todos felices, xa verás. Está ben esa peli, Está moi ben. Se non fose, porque di que os anxos conseguimos as as cada vez que soan unhas campaíñas. E non é así, Non, na vida real non é tan doado. Non, porque cando... Si será difícil conseguir as as, Que cando un de nós conseguimos as as, entón... Celébrase sempre con fenómeno meteorolóxico, un tornado, non? Veña, o diluvio universal, veña, que veña Noé! Panorámico, ademais. Non, este... O arco da vella. Pero non sabes ti? A tutiplén. Que arco. Que arco. Mima, que arco. Grande. Anxo, mira unha cousa. Gracias polo bocadillo de pan, Que ascendades, neno, Sortiña. Moita sortiña na lixiña ou no que sexa, Mima, como unha chota, carallo. Vai dai, sí. Mi cae tolos polo mundo, Melgacho, arre, carai. Que, está bo día, Eso depende. Pode que estea bon para vostede, pero para min pode que estea mal. Ai, agora trátasme de vostede, ti. E que quere que faga? Non sei quen é. Melgacho, estás farto de me coñecer. Melgacho, son Ladislao, fillo de Ramón Couto, non? Non dixa iso. Pobre home. Pero... Celia, para aí. Oi, que caralla, que quere? Non ve que estou traballando? E desde cando fumas ti, Celia? Pois xa ves, señor, os pobres temoslle todos os vicios. Pero a mí coñécesme, non? Sabes quen son? Vostede debe ser un señorito deses da Coruña que ven a Porto Sás a divertirse. Pero, que dis, Celia? Eu son Ladislao, son o fillo de Ramón Couto. Si, mire, señor, eu non sei quen é vostede nin o que ven pintar aquí, nin me importa. Pero non lle permito baixo ningún corseto que se meta con Ramón Couto. Pode que non sexa da súa clase social. Pero é un bo home e non se mete con ninguén. Que dis ti non estás ben da cabeza, ti non... Non está ben, é vostede, fago o favor de avanzar que estou traballando, caralla. A ver, ti, que? É para hoxe? Xa vou, xefa, xa vou. Veña. Carallo, nin que fora alcaldesa. Dime o que está pasando aquí, sí. Que está pasando aquí, neno? Que pasa aquí? Por fin na casa. Vou me dar unha ducha. Marcha. Isto vai ser da caña que bebín onte no petróleo, xa verás. Se me escoitaras. Déxame en paz, si non teño tempo para toaleñas. Pasa. Oi, neno. Ti que fas aquí na miña casa, Abrirche a porta. As túas chaves non valen aquí, Ladislao. Esta non é a túa casa. Ti que dis? Mira que... Home, hai algunha cousa cambiada, pero...
Mira, neno. Os Taracido. Pero mira, Paco ten o ollo ben, a Concha está delgada, Eles viven aquí. Francisco Taracido dedicouse ao contrabando toda a vida e foille moi ben. Que dis, home, sen Portosás non temos contrabando, que está o xulgado, Non, iso foi cousa de teu pai que loitou para ter o xulgado e de xente como a Celia, alcaldesa, que xa viches que tampouco é alcaldesa. Por certo, tampouco te desconcello que fostes absorbidos por Cormella e 30 anos. Ui, neno, vouche estampar os Taracido na cabeza, Eso non o dixas ni en broma, Non, Ramón Couto perdeu Industrias Couto e a xente tivo que emigrar. Celia non tivo rival, entón non se presentou ás eleccións. E Portozás quedouse en veciños, converteuse nunha parroquia pobre de Cormelle. Horroroso. Agóchate, veña, agóchate. Métete ti. Non, que a mí non me ven. E a min? A ti tampouco, que te tapo eu. Que fai, Ismael? Taracido teno de escravo. Dormiches ben, meu anxo? Estupendamente. É que o colchón de auga que compraches é fantástico. Xa pode. Custoume un ollo da cara. Ismael! Quero un té xa. Ti que queres, miña flor? Eu tamén quero un té, pero cunha nube e con sacarina. E con leite desnatado. Papá, xa che contarei. Pola noite habemos de ir á ópera, a Coruña. O que ti queiras, Francis, o noso palco. Que fas, que fas? Esperta, a señora primeiro. Sí, don Francisco. Vouche mandar de volta para a selva. Explícocho. Petróleo ia mercar o bar xusto cando Cormella anexionou Portozás. Embarcou outra vez e nunca máis volveu. A Belinda non a chegou a coñecer, claro. Entre outras cousas, porque ti non estabas para acollela cando fuxiu da mafia que a teña retida. Belinda? Segue sendo o que era antes de coñecela a ti. Pobre rapaza. Belinda, Belinda. Hola, guapo. Coñecémonos. Claro, non me coñeces. A verdade é que non. Acordaríame de un tipo tan interesante como a ti. Belinda, son Ladislao. Ladislao, mira, por que non me invitan unha copa e charlamos da tua vida, ok? Pero... ¡Ah! Medusa! Pitusa! Que pitusa? Non sei quen che dixo o meu nome, pero... hai anos que ninguén me chama así. Aquí son Ágata. Entendes? Ágata? Ágata. Se ti és Pitusa a secretaría do xulgado, Secretaria do xulgado. Sí. Que ben que me levo eu co xuiz. Si, ela é a muller de petróleo. Ai, sei que eres son a muller dun petroleiro, que ti queiras. Pero isto é un pesadelo. No. Non pode ser, non... Ti, amiguiño. Mírase, pero non se toca. E ti tiñas que estar detido. A ti detivemos, che. Pero que dis, desgraciado? Dalle. Non. Que non lle pegue, por favor. Dalle. Non. Seguro que non lle vai pegar. No fondo todos somos vos. Deixao. Non sei que pasou. Foi unha cres de bondade. Pero xa pasou. Veña, a traballar.
Que isto non é unha casa de caridade. Veña. Pobre Currás, detido outra vez. Meteuse a contrabandista, pero non tiña corpo para iso. Enganárono. E non tiña amigos que demostrasen a súa inocencia. E Andrés e María e o xuiz, Carlos? Nunca houve xuiz. Foi teu pai quen loitou porque Portozás conservase o xulgado. María nunca casou con Andrés. Anda fuxida con Maroto. E teu pai... Meu pai, que? E Paula? Paula marchou para Barcelona pouco despois de que morrese a vosa nai. Teu pai quedou só. Xa sabes que sempre quixo ter un fillo. Era a súa maior ilusión na vida. Pero ti nunca naciches. Pouco despois morreu a súa muller. A filla marchou buscar unha vida mellor. El non o puido resistir. Que queres dicir, morreu? Peor. Pior? Perdeuno todo. Os negocios, a casa, os amigos. É como un alma en pena. Quero velo. Seguro? Quero velo, é meu pai, non? Digoche que non é a mesma persoa que te coñeceches. Quero velo. Bello tolo. Sempre cheo como un can. Papá, son eu, son Ladislao. Ladislao, como a Kubala. Eu tamén ia para futbolista. Non, ti xogaches no Atlético de Madrid, no Deportivo tamén. Que dis, tolo? Déixame en paz. Que pasa, bello? Está che molestando? Este idiota di que xoguei no Deportivo. Sí, home, sí. No Deportivo clarete. Nunca tivo o fillo que quixo ter. E esa decepción acabou con el. Non chegou a xogar en ningún grande. Deixa en paz, ti tamén xa! Déixame en paz, ti! Ti, xa bonda. Fora daqui. Eu daqui sen el non marcho. Queres apostar? Hosti, ei! ¡Imbécil! Vale, deixa. Deixa ir, home, deixa. Deixa, está. Xa foi, xa pasou. Se imbécil son eu, además. E por qué? Por non valorar o que tiña, sabes? Sobre todo por pedir non nacer. Ese era o teu desexo. Este é o mundo onde viven os teus amigos. Sei, vai ao mundo. Pensar que onte... Parecime mal que Manjui metese o sopapo nos fusiños. Pobre Manjui. Que lle pasa a Manjui? Está a piques de ter un accidente coa moto. Que díseme que accidente? Se non ten nada que ver comigo, Manjui. Non, pero él está moi emocionado coa moto. E ti non estás ali para tirarlle a moto, para romperlle o cambio de marchas, así que él vai ter o accidente. Impide, yo non fai algo. Esto non é certo. Dime que non é. Manjui! Manjui! Non! Pero por qué? Por que o que fixen? Eu non fixen nada. Non era mío que morrese, xa estaba, non? Pero non pode estar todo como estaba antes, non? Vale, non quería suicidarme, non? Que si éramos moi felices. Merda. Oia, pasa algo. Podo axudar? Claro que pasa, home, non ve que pasa, que todos... A miña familia está a morrer, claro que pasa. Creo que o mellor é que vaya para a casa, Eu non teño casa xa. Pois ao outro lado, algún sitio... Pero cale xa, home, se todo é por culpa súa. Que pasa, co... Pero
Se estou sangrando... Se estou sangrando é que Manjui... Manjui pegoume de verdade, non? Ese Manjui me pegou de verdade é que lle rompín a moto de verdade. E se lle rompín a moto de verdade é que papá e Celia son eles e Evaristo debe estar nos percebes, entón, non? Gracias, tío. Gracias. Gracias. De nada, de nada. Ti non és un anxo de segunda, ti és un anxo de primeira. Gracias. Señor Fontes, Monchiño. Ladislao, fala só, xa, Son eu, son Ladislao, coñecedesme non? Sí, que ver, da misa do Cal, vaya tranca que trae. Felices festas a todos, Igualmente, meu, igualmente. Pa cama, veña. Vamos pra casilla, pra casa. ¡Ey, me cacho! ¿Qué pasa? ¿Qué estás tolo? ¿Qué fas? ¿Qué fas? No me gusta nada que mamase. ¿Dónde estabas? A ver, tiñas a todo o mundo moi preocupado. Pero... tranquilo, estou perfectamente, non ves? E a partir de agora acabaronse as preocupacións, Ti viches quemarme, el jacho, que seo, que jaibotas, que... Anda. Anda, vai ver a teu pai. Vai ver a teu pai que non sabe nada de ti, veña. Ai, sí, o vello. Vou ver o vello. Tal ojo! Cajan todo e comen merda. Realmente anxos do céu. Pois aparecer ten que aparecer, me caje no tren das 3. Que xa me están pasando unhas ideas pola cabeza que... É que son un parvo. Toda a culpa teño eu. Mais eu. Por confiar nele, entendes? Quietiños ca cabeza, 5 minutos, ha de aparecer, a culpa non é de ninguén, quietiños ca cabeza, xa. Home, culpa en parte tamén a teño eu, Tamén irlle a chepa así por unha estupidez non é xeito. É que es merece, Manjui. Eso non é nada. Pero o que lle dixen eu... E ademais o día de noite boa. Home, non é que sexa moi listo, pero é un rapaz moi sensible. Bueno, xa vale, Ramón. Petróleo ten razón, a culpa non é de ninguén. Hai que esperar. Seguro que hai unha razón para que non fora sear, seguro. Non, tivolle que pasar algo. É imposible que non viñase sear. Que? Nada. Estive na radio, chamei a todos os sitios, pero non aparece. Papá, se lle pasou algo, que? Miña filla. Polo que eu lle dixe non sería, non? Era unha broma. Mira que se marchou para sempre pola nosa culpa. Se morriu algo así, nós imos ser cómplices. Cara, non digas parvadas. Se cadra foi facer calquera cousa, Santiago. Non creo, máis que a Santiago igual foi para o fondo do mar ou algo así, non? Ai, Fito, mira que ese animal, Mira, o caso é que non nevou. E mira que este ano tiña teima de que podía ser, pero é que... Eu non sei como podes seguir con iso. Non ves que Ladislao non aparece? Se nevase, poderíase ver as pegadas de todo o mundo. Pero como non neva... É certo, eu vino nun documental dos osos polares. Sí, ó. Pois sodes parvos, Mirade, Ladislao! Ei! Ladislao! Ei! Está un día precioso, Onde estabas? Anda todo o mundo buscando por ti. As lentes? Xa vos contarei, vistes a meu pai? Está aí no bar con Paula. Perdón, Fito. Que? Que che dixen outro día... Perdón, amigos. Veña. Cache, sí. Non teño dicho o guapo que está aí, nena, a ver se colles moza. Sobre ti, Ai, para mí que saiu por aí é perdido as chaves, agora. Dios, tanto conto para nada. Vai máis frío, Que vai ir máis frío? Agora xa nada, non neva... É que agora ele xa non ten o pasar. Eu xa non teño pendello, onde carallo busco por ese home, Non tes onde buscar? Pois mira que non é grande o mar. Como se pode ser tan animal, non? Paula! Ovelliña, que és unha ovelliña, Onde estabas ti? Mira como nos tes. Tipo de Cristo. Perdón que che dixen, fillo. De verdade que non o sentía. Pero son tan feliz de ter cho outra vez aquí. Eu de que non sexes un vello borracho, sabes? E ti chegas aquí, E onde me queres botar? Ti foras a Barcelona, pero jore, xa non te moves de Porto Sás, Non, mami. Tes aí 5.000 pesetas, papá. Unha volta, que invito eu, petróleo. A ver estas 5.000 pesetas. Mira. Tía máis eu non quedáramos hoxe a primeira hora da mañán. É Lorcho. Que máis ten? Dá unha aperta, sí.
Meu pai volve a ser meu pai, ti xa non estás na cadea, e mira, Pauliña, e Manjo, que está vivo, choca aí. Da ruta, ves, non? Do bacallao. E Belinda e Pitusa decentes, claro. Amiguiño, a miña muller non mentes, Este levou un golpe na cabeza seguro. Ou eso, ou ainda lle dura a lascarda donte. Atende. 5, Sí. Aí está. Non, son dos golos, non son deles. Veña, Fito, que vou morrer de frío. Imos para casa. Eu teño fame, Eu teño moito frío. Xa, eu tamén. Pero non sei, é como se me pedixen que quedase aquí un pouco máis, no meu sitio. Pois queda, non marchamos, vale? Ti segues que a parvada xa da neve. Mira, Fito, se ten que nevar, nevará, pero non vai depender de que quedes aí sentado. Pero para que haxa un milagre, ten que haber antes fe, Mira, non sei, é como se tivese que aguantar aquí un pouco máis, no meu posto, entendes? Así que no teu posto, non? Pois vale, como queiras. Aquí quedas. Abajo, Fito. Pero agardad un momento, mirade que tipo máis raro está aí. Onde? Aí. Onde dixo? Aí, ou está de xejos, aí. Ti to lees. Mira, Fito, eu xa estou farta das túas parvadas, Ata logo. Pero, Laura. Que? Ti tamén esperas pola nevada, non? Vostede cree que vai nevar? Iso espero. Unha nevada na Costa da Morte sería un fenómeno meteorolóxico de primeira. Entón eu tamén sería de primeira. Conseguiría as miñas as por fin. As súas as? Xa entendo, xa. Pero para que neve, hai que creer que vai nevar. Fechar os ollos con forza. E creer que realmente vai nevar. Paréceme a min que ti xa non tes moitas esperanzas. Home, cando xa non nevou. Pero xa que ti o dis, vou intentar. Pero, crédeme non, papá, Paula. Xa sei, é como na película esa que poñen no Nadal, vale? Non, pero, xa yo dixen eu, e sabedes que me dixo? Díxome que, sí, que na peli, vale, que teñen que soar as campás para que teñan as os anxos, pero na realidade é distinto. Neva, está nevando, meu home! Neva, onde está? Pero, isto onde se metió? Para que lle dean as as ten que pasar algo extraordinario, un ciclón ou... Vinde! Está nevando! Ai, nunca vi nada. Mirad ali! Que ben? Ai, que parece de rapaciños, que falta de ignorancia. Nevar, sí que nevaba no Teide. Ainda por riba a volcán. O que neve en Portosás, claro, que neve na Costa da Morte. Vanche dar as as, meu amigo. Era boa. Evaristo, está nevando, biches, é polo anxo, Sí, xa sei que é polo anxo, xa sei, claro, porque vai ser, Mira, atende. Do noso que? O que? Trouxéchelos. O que? O que? Os 5 millóns que vai ser? Os cartos. Non nos trouxe. Agora podo che dicir porque a vida é tan bonita, non, que non, perdinos, sabe? Perdinos os cartos, sí. Como? Perdinos, cajina, como sempre. Eu fixen un negocio, sei o mal, pero que máis ten, non? Uns días gañas, outros perdes, así é a vida. A vida é preciosa, non? Atende. Aténdeme ben aos ollos, Sí. Os meus cartos ti nos tes, pero valos ter, non vas? Non, perdinos, Evaristo. Claro, perdestes. Pero ti non te das conta, que se ti non os tes, tampouco os teño eu. E se eu non teño esses cartos, entón non teño nada. Como non tes nada? És millonario, neno. Mira para ali, está nevando, entendes? Tes nos a nós, tes a Portosás, tes a neve, tes o teu amigo Ladislao, tes... Me cago en tu madre, ven aquí. Evaristo! Che! ¿Qué es eso? A ver, solta, curioso. A ver, state tranquilo, ¿qué pasó? A ver, ¿qué pasó? Soltando. Estou ben, soltando. ¡Evaristo! Entonces que? Noite de paz, non? Noite de paz, non? Noite de paz? Veña, voy a lanzar os rilos. En sol, Noite de paz. Pero todos, Todos, Noite de amor.
Sí, nestas datas temos que ser capaces de esquecer as vellas disputas, de reconciliarnos cos nosos inimigos e quitarlle importancia a aspectos máis mundanos. Que terá o Nadal? Son unhas festas alegres, pero non hai algo de tristura no fondo de todos nós. Non nos volvemos algo máis melancólicos, un chisco morriñentos. Mesmo os que din aborrecer este tempo son os primeiros en mandar postais, desexarlles o mellor aos demais e pedirlles imposibles aos reis magos. Xesús, até eu me estou poñendo empachoso. Non sei se vos decatastes, pero, por se alguno non sabe, está nevando. Si, veciños, neva en Portosás, todo un acontecemento. Un fenómeno máis raro aquí na costa co impacto dun meteorito ou a visita do cometa Halley. Gozade do momento porque paga a pena. O Nadal volverá o ano que ven, pero o manto branco nunca se sabe. Non sei se dará para practicar o esquí, pero desde logo hai abonda para facer monecos de neve e para que os rapaces xoguen aos bolazos. Desde Radio Portosás desexámosvos moitas felicidades e unha vida mellor para todos. Levádevos ben, que non custa nada, aínda que sexa por uns días. Saúde.